Buenas, que tal, como andamos? Bo día, espero que te tuerades bo día. Nada, estaba eu vendo polémicas destas habituais de Sanxenxo, de... Deixadeos en paz, home, deixadeos en paz, que xa aprenderán. O idioma gallego é un idioma selecto. Aí temos xente de categoría, xente pois como Ana Peleteiro, como outra xente que non só están a nivel mundial en atletismo ou en outras modalidades, sino que tamén saben o que teñen na terra, o que teñen na casa, e o defenden. Entonces nós vamos a continuar na nosa. E eles que vayan aprendendo pouco a pouco. Nós tampouco dicimos London Man. Ou quen de vos foi a London e dixo London. Bueno, pois eles igual, home, que vayan aprendendo pouco a pouco. Nós o que temos é que ensiñarlles é con cariño, é con humildade. E xa verás como lle gusta, porque o jalejo gusta a todo o mundo. Pero, a ver, antes, na xeración do meu pai, non leían John Wayne, leían John Wayne. Non vamos a darlle tanta aceleración ao tema. Entonces, nada, vayan aprendendo un pouquiño. Ainda outro día na TV, creo que era na 5, poñían xan, xen, só. Xa é complicado. A verdade é que se están complicando bastante. Tanto queren que se pasan. Entonces, nada, vamos a deixar polémicas que digan Sanjenjo. Estaba acordándome de ti, vaya, Sanjenjo. Non nos vamos a forzar. Non nos vamos a forzar. Xa aprenderán, xa irán entrando no rejo. Veña, a pasalo ben. A pertiña, dixo eu.